e foi con esta intención precisamente de contar nos, de contar vos e de contar yes a historia a todas as persoas coas que nos encontramos que naceu a Regaduxa, memoria histórica de Vilaboa. Non foi casualidade que naceu precisamente aquí. Digo que non somos nada sen memoria familiar e comunal. E pido que leamos o diario Acta Acusatoria de José Casal. Todos os segredos, todas as renuncias, todas as pequenas victorias nunca dan. Esta é a premisa fundamental do programa que temos na Deputación, que se chama O Pasado por Vir, por o foco nas ideas que tiña esa xente. Ideas que se non chegara a ser por este tempo negro, pois faría que Galicia estivera noutra situación pola que hoxe moitos homes e moitas mulleres seguimos loitando.